37 minutos en directo como cada luns. O portavoz municipal do Partido Popular no Concello de Santiago, don Borja Berea, nos visita. Señor Berea, moi bons días. Un placer estar aquí. Igualmente, moitísimas gracias. Bueno, señor Berea, moitos asuntos de actualidade. Un deles, pois esa explosión en Vista Alegre. Acabamos de falar cos veciños de Vista Alegre, con David Ríos. Bueno, pois espera que se depuren responsabilidades, está pendente da investigación, pero hai moita preocupación entre os veciños por esta explosión, esta fuga de gas. O máis importante é mandar todo ese apoio a persoa ferida que quede dentro da gravidade nun susto, e despois pois traballar para ver que o que pasou. Exactamente cal foi o problema, se un problema estructural que pode pasar noutras vivendas, se foi un fallo puntual, un erro puntual, saber exactamente que o que pasou para que non volva a pasar, para dar tranquilidade aos veciños. E se hai que arranxar algo que como digo, poida afectar a outras vivendas, pois que se poida corrixir canto antes. Bueno, pues veremos como se desenrolan a investigación, os acontecementos con toda a prudencia e precaución, porque mentres hai unha investigación, verdade, o mellor é permanecer expectantes, verdade? Así é, imos esperar. Bueno, señor Berea, que por certo que pasou unha sede do Partido Popular de Santiago na rúa San Pedro de Mezonzo que apareceu de novo, creo, non? Cheo de cartéis e de pegatinas. Bueno, temos un goberno en Santiago que o que se dedica é todos os domingos a estar ao fronte dunha manifestación, e a alcaldesa que asiste a máis manifestacións están tendo a mala costume de acabar esas manifestacións diante da nosa sede en San Pedro de Mezonzo, ao lado da escola de Cluny, non? E creo que comeza a ser grave, non? Aquí hai moita falta de educación democrática e moita falta de cultura de liberdade, de cultura política, non? Debemos de ser a sede máis vandalizada de España, porque claro, todos os domingos manifestación, un goberno que de BNG e Compostela Aberta que ten esa tradición de estar liderando manifestacións todos os domingos en vez de estar gobernando a cidade, e rematar diante da nosa sede. E ademais rematando, pois, ou con insultos, cando insultaron as nosas compañeiras que estaban traballando dentro, que por certo a alcaldesa ainda non condenou uns insultos a compañeiras súas, non de partido, pero sí compañeiras políticas desta cidade, ou, pois a pegar carteles, ensuciar, manchar e, en definitiva, vandalizar a sede dun partido democrático. Xa non é a primeira vez, xa foi en varias ocasións, verdade? Sí, por eso digo que debemos de ser a sede máis vandalizada de España. Ao mellor, pois, ese clima de tensión política, ese clima de radicalidade, ese ambiente tóxico no que está convertindo a cidade a alcaldesa Goretti San Martín e o BNG, pois ten algo que ver. Habería que creo que teríamos que facernos esta pregunta, porque non é normal, como digo, que despois de cada manifestación, cada domingo, pois teñamos que ter un problema na nosa sede, insisto, a sede dun partido democrático. Bueno, pues isto que está pasando na sede do Partido Popular de Santiago, na rúa San Pedro de Mezonzo, esta mañá, pues aparecía de novo cheo de cartéis e de pegatinas. Bueno, así como outros puntos de Santiago, nos dicen algúns amigos ointes no Facebook do programa, por exemplo, o edificio Olmedo na Praza do Toural, en onde mesmo, pois a propiedade puxo prohibido fixar cartéis, pois está cheo de cartéis tamén de novo, outros puntos da cidade. A cidade nunca estivo tan sucia, nunca estivo tan oscura, nunca estivo tan mal coidada, todas, pois simplemente hai que ver como está todo cheo de cartelería, pero no caso da nosa sede o problema é moitísimo máis grave, porque aquí hai unha cultura democrática. Unha sede dun partido, ou nunha sede dun partido, hai que ser especialmente coidadoso. Por lo tanto, o que me pregunto é que o que está pasando, que o que está a pasar nesta cidade, cando todos os domingos temos a alcaldesa e o goberno de BNG e Compostela Aberta manifestándose polas rúas, e todos os domingos pois radicais independentistas habitualmente rematan diante da nosa sede en San Pedro de Mezonzo, pois, como digo, vandalizando, ensuciando, manchando, rompendo,
e, o que é máis grave, na ocasión anterior, insultando directamente a mulleres, a compañeiras que estaban dentro facendo o seu traballo. Creo que todo o mundo viu esas imaxes do escrache desa sede rodeada, onde non podían sair as compañeiras e tendo que escoitar eses insultos que a día de hoxe Goretti San Martín aínda non condeou. Sobre, nos queda un pouquinho tempo, pero xe dúas cousas tamén quixera compartir con vostede, cos ointes. Ahora vou preguntar precisamente pola situación dos baches, das fochancas e do firme de Santiago, pero tamén estamos moi pendentes da Comisión para a Xestión da Auga de Santiago, que se reúne hoxe luns. Como ve vostede a situación da auga na cidade? Semana tras semana confírmase que nesta cidade houve un fraude político, que foi esa investidura onde 3 partidos decidiron que eu non gobernase, co doble de concelleiros que cada un deles, e que unha vez que tomaron ese acordo, pois o que se dedicaron ao longo destes 3 anos é a tirarse os platos, a insultarse, a discutir e a non sacar nada adiante. E o mellor exemplo, pois témolo outra vez nesta comisión, que para que entendan os ointes, nesta comisión o que se ten que decidir é como se van a arranxar as tuberías, como se van a mellorar o suministro de auga no rural, cantos cartos imos ter a disposición para mellorar todo o que é a concesión da auga, e non son quen de chegar a un acordo entre eles tres. Están, pois, propoñendo cousas completamente diferentes. Nós non imos a participar dese circo, que si queremos é que ir ao pleno, e que nese pleno, pois con luz e taquígrafos, se vexa claramente, diante de toda a cidadanía, que estes 3 partidos fixeron un pacto contra min, e despois de 3 anos, e un ano das eleccións, estáse a confirmar que realmente era un pacto contra Santiago. Señor Berea, asunto Praza do Toural. Bueno, pois un butanero, acabamos de escoitalo aquí en Onda Cero, reduxo a unha persoa indixente que, bueno, pois foi posta en liberdade con cargos. Bueno, pois reapareceu de novo na Praza do Toural esta persoa. Como é este incidente? Mais do mesmo. Pois, si un goberno que, como digo, unha alcaldesa que os domingos está de manifestación en manifestación, pouco lle preocupa que se vandalicen as sedes dos partidos políticos, pouco lle preocupa a seguridade nesta cidade, non é unha cuestión que teña nas súas prioridades, pois así está deteriorándose todo o que ten que ver coa seguridade e protección dos veciños, e, bueno, pois esas imaxes lamentables, esas imaxes terribles dunha persoa con coitelo na Praza do Toural, a plena luz do día, pois perseguindo veciños con esa intención de ferilas, non? Bueno, pois menos mal que tivo que intervir de xeito case que heroico un traballador do reparto. Sobre, ahora sí, para concluir, tema fochancas, como é a situación do firme de Compostela? Non é que como a vexa eu, é que todos os ointes de Onda Cero que están agora mesmo conducindo un vehículo, todos os cidadáns de Santiago que teñen que coller un vehículo, estánse a dar conta de que isto non dá para máis. Non dá para máis. Nunca estivo a cidade con este nivel de deterioro, con imaxes como a policía local desviando o tráfico ou poñendo conos, que esa imaxe lamentable, de conos dentro dunha fochanca que é tan profunda que case nin se ve o propio cono. Terían que estar pedindo disculpas día sí e día tamén este goberno de auténticos incompetentes. E do Parque de Bombeiros, o retraso do Parque de Bombeiros que está soliviantando os concellos limítrofes, segundo publicou la Voz. Mais do mesmo, non? 3, 5, 6, 7, 15, 20 anos, somos a cidade que tarda 20 anos en solucionar calquera problema. Bueno, pois culpables con nome e apelidos. Partido Socialista, BNG e Compostela Aberta, que para sobrevivir están poñendo ou están levando a cidade a unha situación de deterioro case que se envolta atrás. Don Borja Berea, portavoz municipal do Partido Popular. Como sempre, moitísimas gracias por estar cada luns connosco aquí en Onda Cero. Un placer, un saúdo. Última hora en Santiago, María Teijeiro Durán.